Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinga. O mar é unha desas maravillas coa que o universo compite consigo mesmo en beleza, en magnitude, en fonte de riqueza, tamén en peligro, risco, traballo, vida, pero tamén poesía. Proba de todo isto é o magnífico poeta dos mares do que hoxe quero falarvos. Son incontables os poemas cos que Ricardo Villar proporciónanos a diario este elixir de vida que é a poesía, con sentimento, esa que sae directamente das entrañas, a que demostra vivir profundamente esas vivencias das que nos fala Ricardo. Ricardo dedicou a súa vida a ese mar, do que con tanta paixón fálanos tantas veces nos seus traballos literarios. Hoxe Ricardo non nos falará dos seus mares. Hoxe ponnos os pés na terra co poema desgarrador que nos regala ao que lle poñerei voz. Eu xa non teño pai para contar os mortos do meu televisor. Antes, cando era neno, preguntarlle era doado. Non saía na tele tanto cadáver afastado. Eu xa non teño ao meu pai para compartir a tristura que a diario nos regalan os señores que mandan. Apodreceu tanto a terra de sangue, o chan estercado, que non chega a importar, son cadáveres afastados. Eu xa non teño meu pai para aliviar as penas que me levan da man. O son dos tambores retumban en almas alleas. As imaxes regaladas parecen un conto demasiado macabro. Pero non importa. Son cadáveres afastados. Eu xa non teño meu pai para contar os mortos do meu televisor. Antes, cando era neno, preguntarlle era doado. Non saía na tele tanto cadáver afastado. Gracias, Ricardo. Gracias, poeta dos mares.